Esta mañá, os primeiros traballadores que chegaron á casa consistorial de Taboada víronse sorprendidos polo desorden varias dependencias o que rapidamente os alertou dun posible roubo. Os ladróns levaron 200 euros en metálico da recadación por compulsas e actividades dese tipo e dous aparatos de telefonía fixa. A persoa ou persoas que romperon algún momento da fin de semana na casa consistorial fixeron o rompendo unha fiestra dun baño na parte baixa do edificio. A Garda Civil investiga xa o ocorrido despois de recibir a denuncia. E o alcalde de Taboada, Ramiro Moure, confirmaba esta tarde que pese a que desordenaron e manipularon papéis, así como outros objetos, polo momento non se votou en falta documentación alguna.